compuxen unha pequena canción de despedida. ¡No! ¡Ay! Non saben apreciar a arte. Fun eu quen fixo guau guau. Non teño dereito a facer guau guau. Veña, Testalán. Deixa sair a Ideafix do saco. Xa estamos aquí, Mareofis. Podemos zarpar. ¡Largade amarras! En Exipto haberemos de superar moitísimos atrancos. E durante a viaxe corremos o perigo de tropezar cos feroces piratas. Dos piratas podémonos ocupar nós, non, Obélix? ¡Adiós, Dios! ¡Os piratas! ¡Veñen os piratas! ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Esperade que xa imos! Vamos, rapaces, sen perder a calma. Ímolos a abordar, a saltar, esmagar, esnaquitar. Seguiremos la rutina de costume cando eu berre a abordaxe. A abordaxe! Como que a abordaxe? Ai! Agora tocas a ti, pequeno. Desinflouse! Como que a abordaxe? Ai! Ai! Ui! Ula! Ai! Ula! Ai! Ul! Ai! Ul! Ai! Ula, ula! Ai! Quen dixo a abordaxe? Ai! Ui, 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 ui! Marchamos, Obélix? Rematache xa? Non, Asterix. Aínda queda unha aí arriba. Non! Non! Quen dixo a abordaxe? A rutina de costume. Despois dunha longa e apacible viaxe sen incidentes dignos de mención, os pasaxeiros do navío avistaron unha lonxana luz. Que é aquela luz que se ve no horizonte? É a torre da illa de Faro. Serve de guía aos navegantes. Mañá estaremos en Alexandría. Unha torre para guiar os barcos? Están tolos estes egipcios. O baño de Cleopatra.
O baño de Cleopatra. O baño de Cleopatra. O xabón de Cleopatra. O xabón de Cleopatra. O xabón de Cleopatra. A leoa de Cleopatra. A leoa de Cleopatra. A leoa de Cleopatra. C'est le lion de Cléopâtre, c'est le roi des animaux, du courage comme 4 et de l'esprit. Alors ça, 0, hein? Numerove solicita o favor dunha audiencia. Que pase. Oh, gran raíña, vela aquí os meus amigos galos, un mago poderoso e 2 valentes guerreiros que viñeron para me axudar na miña empresa. Ben, pero lixeira, non che quede demasiado tempo. Se tes éxito, haberá ouro para todos. Senón, todo mundo de cabezas, crocodilos. Por certo, avísoche que Paleta Aviso, teu rival, está anoxado contigo por te escoller no canto del. Creo que vería con gran placer que a túa carreira rematase Nun crocodilo? Exacto! E agora ídevos. Vaya carácter. Pero ten un velido nariz. Un velido nariz. Acompañádeme á miña casa. Esa casa é obra miña. Esa tamén. Esa dai tamén é miña. E esa, en fin, tamén era miña. Aquí vivo eu. Non fai falta que o digas. Quedou entalada, que rabia. Seguro que é pola humidade. Voulle botar unha man. Non, non, Obélix! Non lle rifes, así seguro que xa non entala máis. Considerádevos na vosa casa. Seguide, mi amigo. Vamos, Obélix.